A Asociación Ondiñas Mainas de Rianxo exhibe este Nadal dous beléns en dous baixos comerciais da localidade. Representan a vida de Rianxo ao longo dos tempos e reclaman maior dinamismo na economía local. O traballo de máis dunha ducia de persoas realizado no último lustro dá vida a un belén que representa a terra e o mar de Rianxo. O colectivo Ondiñas Mainas é o encargado de elaborar artesanalmente esta representación con figuras confeccionadas a ganchillo e calceta, dando vida aos personaxes máis queridos e representativos da vila. Tamén a colectivos como os mariscadores, a banda de música e mesmo a asociación Ondiñas Mainas. Non faltan en a celebración da Festa da Guadalupe. Este ano, ademais, se estrea un novo edificio, a Casa Consistorial. Quedou isto que non é exactamente un Belén, é unha exposición de un Nadal rianxeiro, porque ten personaxes emblemáticos de Rianxo, e, bueno, tamén ten o nacemento, pero todo enmarcado dentro da Festa de Guadalupe de Rianxo. E hai despois, no outro local, a parte das parroquias. Está representado de algún xeito Leiro, Taragoña, Rianxo, Isorna e o Araño. Cada un con unha cousa que os identifica. E a parte máis labrega do concello. Aquí representamos unha plaza típica de Rianxo, que se recoñece como a praciña, e despois o campo e a Festa de Guadalupe. Este ano, como novedade, temos o Concello, que está feito, é o que estrenamos, e despois hai os personaxes da vida simbolizados as pescas, que iban á montaña cargadiñas e volvían cargadiñas, que son verdadeiras heroínas daquel tempo, de tempo de fame. Como toda muller que traballadora que sempre fixo máis alado que podía. Hai unha lela que vai para Argentina, un emigrante indiano que volve rico, hai mariscadores, hai a esencia da nosa vila. Manuel Antonio, Dieste, Castelao e Arcos Moldes son algúns dos personaxes que se representan nestas esceas. Tamén está o barbeiro Carioca ou o practicante Máximo. Pois algún personaxe como pode ser Carioca, que era un barbeiro que foi o promotor dos azulexos pintados con número. Está Máximo, que era un practicante que iba casa por casa e nunca cobrou nada por facer o seu traballo. Donde o requerían, ali ele estaba a pinchar ao enfermo. Están os autores da Rianxeira, e por suposto, claro, en Rianxo temos de tertulia a Castelao, Manuel Antonio e Dieste. Nas parroquias andan paseando, aquí está Castelao, Arcos Moldes e Dieste. E nas parroquias está Manuel Antonio por Asados, o Rei Romero por Isorna e Brea Segade por Taragoña. O Belén desprégase en dous céntricos baixos comerciais pechados dende hai tempo na vila e que non logran alugarse para iniciar novos negocios. Ademais, é unha forma de reivindicar a falta de comercio, os negocios que teñen que pechar non só polo COVID, senón polas circunstancias da economía. É que levan baleiros, están para alugar, pero que non hai xente que se anime a emprender. O Belén pode visitarse ata despois de Reis na Rúa de Abaixo e na Rúa do Medio.